Aquí estamos novamente cunha nova entrevista, cunha nova protagonista nos nosos estudios de la Rúa de San Pedro de Mezonzo número 48. E vamos falar de Arzúa, que vive un momento moi destacado, sobre todo a nivel turístico e comercial. Fai uns días pechaba a súa tempada turística con récord de visitantes, máis de 15.000 que chegaron a Arzúa entre maio e novembro de 69 países, pois unha cifra récord só superada polo ano santo 2022, que reflicte pois que Arzúa está de moda e sobre todo pois esta xente chega dende o camiño francés, que a ruta máis escollida entre os que visitan Arzúa. Esta actividade tamén se traduce na rúa, porque tamén destaca a nivel comercial, que dentro duns días vai ter lugar a actividade do Día do Comercio entre os días 6 e 8 de decembro, con récord tamén de establecementos participantes. E para falar de todo isto, pois temos con nos nos nosos estudios a concelleira de Turismo, Promoción Económica, Acción Urbana e Comercio, Begoña Balado, que tamén pois recientemente asumiu o cargo de presidenta da Mancomunidade de Municipios Galegos do Camiño Francés, e que nos ten moitas cousas que contar, porque nada menos que hai unhas semanas foi quen de entregar persoalmente en man unha carta ao Papa León XIV en Roma, nada menos, para convidalo a que se sume pois a todos os peregrinos que realizan ese Camiño de Santiago no ano 2026, ano Santo Xacobeo. Que tal, Begoña? Moi bo día. Moi bo día, moitas gracias por convidarme de novo. Moitas grazas a ti por asistir aquí a nosa chamada, e que queríamos saber pois como foi todo isto do viaxe a Roma. Bueno, en outubro, a finais, tomas posesión como presidenta da Mancomunidade, unha presidencia que vai rotativa, non? Cada 2 anos. Cada 2 anos, e por orden alfabético, somos 11 concellos que comprenden, bueno, desde Pedrafita do Febreiro ata o Pino. Somos 11 en total, é unha mancomunidade que o certo que está funcionando moi ben, funcionou sempre. Eu creo e pensamos todos que as mancomunidades, igual que as asociacións e demais, pois de algún xeito nos estatutos, nós temos uns estatutos que son moi o sea, que son moi favorables a calquera mancomunidade ou asociación, non? Bueno, neste caso non é unha asociación porque funcionamos como un ente institucional igualmente. Pero bueno, non se vicia ningún presidente, ningún concello, é rotativo, vai por orden alfabético, polo tanto, cambiamos cada 2 anos, eu creo que é un xeito de funcionar, que funciona así unha entidade, así de ben, que en realidade é o que está pasando, non? Que estamos funcionando ben, facemos moitas actividades, moitas promocións, estamos promocionando ahora mesmo o camiño, os concellos do camiño a nivel nacional, internacional. O ano pasado fomos a Italia, estivemos na Toscana, bueno, que estamos, bueno, pues iniciando un convenio cos concellos da Toscana, Florencia, Pistoia, todos estes concellos, pues nada, pues para, sobre todo polo tema dos vuelos, dos vuelos que estánse reducindo moito. É un dos problemas que non é problema, pero sí que é o tema das comunicacións. Claro. Se non temos voos directos desde Italia, desde Europa, desde calquer lado, pois ao final é un problema. É un problema, pero un problema serio, porque si o teñen desde o porto, entonces o camiño portugués está medrando. Claro. E temos que cuidar eso, porque os volos ao porto, date conta que un peregrino chega ao aeroporto do Porto e automáticamente xa empeza a camiñar a Santiago. Entón, nós aquí temos un problema, pero o certo é que tamén o temos no tema de buses, desde o aeroporto de Santiago para empezar mesmo as rutas desde Sarria. Pois hai problemas desde o aeroporto. Os medios de comunicación hai moitísimos, moi pouquísimos autobuses ou servizos que fagan ese trayecto. Entonces, desde a Mancomunidade estamos con esa problemática, intentando, bueno, a ver que podemos facer.
en canto a todo este tema, non? Estades a traballar pois para proxectar o camiño francés e para atraer máis visitantes a eses 11 municipios que conforman a Esa non mancomunidade. se trata do camiño francés, trátase dos nosos propios concellos. Claro. Se alguén quere visitar Arzúa ou visitar Melide ou, bueno, xa falo do meu concello, bueno, pois ten moi poucas opcións agora mesmo desde Santiago, polos voos que chegan a Santiago, porque se está reducindo notablemente. Entonces aquí as administracións, tanto desde o Concello de Santiago como desde a Xunta, pois sería moi convinte que se tomaran solucións a esta problemática. Queda dita esa reivindicación dende a mancomunidade. Begoña, tes que contarnos como foi esa viaxe na que te estreas encabezando esa delegación en Roma, pois entregades esa misiva ao Papa León XIV para que veña a realizar o camiño francés. Contanos. Bueno, foi así un pouco sorpresa, non, para mí, porque había unha semana que xusto me nombraran presidenta da mancomunidade. Bueno, decir que é algo que xa se viña organizándose dende antes, non foi nesa semana que empecé, bueno, como presidenta, que tomei o cargo. Isto era un ato, unha iniciativa que xa tiñamos plantexado entre todos facía meses. E, bueno, foi unha experiencia que no momento que estás ali, pois non o tomas en serio, non quero decir en serio, que non eres consciente realmente da realidade, non? Que estás diante dun papa, unha das persoas máis populares e máis mediáticas de todo o mundo, e non eres consciente da situación nese momento, ata dentro de 2 días eu non o fun, non? Despois, claro, dixemos, os compañeros que fomos, estivemos co Papa, estivemos falando co Papa, estivemos tocando o Papa, independentemente de se somos religiosos, se non somos, porque en realidade eu non o son, o certo é ese, pero eu son consciente de que non son practicante, quero decir, pero son consciente de que é algo moi importante, que o turismo religioso é algo moi importante e que é a base, pois, do Camiño de Santiago, non? Claro. O turismo religioso bueno, pois é un dos factores máis importantes do turismo, non? Temos que ser conscientes que, volvo a repetir, sendo católicos, non sendo practicantes ou sendos, pois son actos, son iniciativas que temos que levar a cabo todos do mesmo xeito, non? Independentemente da nosa ideoloxía. Sería un fito histórico, dende logo, que o Papa León XIV pois se animara a realizar ese trasecto do Camiño de Santiago e que nos visitara. E, de feito, fai uns días estivo nunha viaxe a Turquía e sí que declarou aos xornalistas que estaban ali que, bueno, que igual sí que se achegaba aquí. Quedose moi sorprendido cando lle demos, bueno, cando eu personalmente fun quen lle dixo de facer o Camiño de Santiago, que estaba invitado a facer o Camiño de Santiago e coñecer de primeira man os nosos concellos. Quedose moi sorprendido, non? E dixo que, bueno, que estuvera en Galicia e tal, pero que, mira, o Camiño de Santiago que era algo que non o descartaba en absoluto para nada. Bueno, moi amable con nós, moi cercano, quero decir, e, bueno, que foi unha experiencia que bueno, que eu personalmente pois nunca me olvidarei, non? E, bueno, espero que esperámoslo todos, que por 2027 que sí que se achegue, aunque sea un pouquiño do camiño, pero que sí que faga un pouquiño do camiño con nós e cos peregrinos. Sería moi positivo para os nosos concellos, para Arzúa e para os 10 demais concellos que compoñemos a mancomunidade. E cando falabas con el, entregáchedes unha misiva que é a invitación, o convite oficial, non? Para que realice o camiño, e tamén un bordón e unha vieira. É unha vieira que é un símbolo do Camiño de Santiago, non? Claro. Eso xa non é só un símbolo do camiño francés, senón que é de todos os camiños. Bueno, quedo moi agradecido e, bueno, despois logo tamén eu quero lle dar aquí as grazas fomos a como se chama? Isabel Celá. Isabel Celá, estivemos con Isabel Celá
que é a embaixadora de España ante a Santa Sede. de España no Vaticano, e quero lle dar as gracias sobre todo a Pedro delegado do goberno, que, bueno, axilizounos esta reunión con Isabel Celá, que é algo tamén moi importante, porque, a ver, non todo no Vaticano, na embaixada, non van recibir cada día aos concellos de toda España, tal, e con nós, desde logo, que se portaron moi ben, en todo momento pendientes de nós, todo o personal que ali traballaba na embaixada, e, bueno, e tamén Isabel Celá está convidada para vir facer o Camiño de Santiago. Xusto, fíxate, os días que estivemos ali en Roma, o día da visita á embaixada, a filla de Isabel Celá estaba facendo o Camiño de Santiago. Ah, sí? Sí, sí. Coincidencia. E, bueno, ela é moi coñecedora do Camiño de Santiago, porque xa yo estaba contando ademais en directo a súa filla, non? E tamén vai vir facer o Camiño de Santiago. Posiblemente non sea no Xacobeo, posiblemente sexa antes, pero sí que nos vai vir facer unha visita e, bueno, recibiremos moi, pois igualmente como nos tratou ela a nos, non? É un traballo grande de proxección do Camiño de Santiago e de todos os municipios que conforman ese camiño. Un traballo que tamén está dando os seus froitos en Arzúa, porque, como dicía eu ao principio, pois récord de visitantes na tempada de maio ata novembro, máis de 15.000, unha cifra só superada no ano santo 2022. Sí, este ano, bueno, Arzúa é un punto estratégico do camiño, evidentemente. O que está pasando tamén é unha cousa. Nós levamos un tempo con tema dos bus turísticos, todas as tardes do verán. Eso está nos influindo positivamente, porque moita xente que está facendo o camiño, que fixo o camiño, por exemplo, no ano pasado, agora está volvendo a Arzúa cas súas familias e cos seus amigos, porque, claro, veñen facendo o camiño, comen e tal, fan unha excursión no bus turístico que temos desde o Concello, pero non lles dá tempo a percibir, é todo moi rápido. Estamos levando a sitios estratégicos, sobre todo estamos, bueno, como sabedes, intentando activar o turismo verde, porque non só Arzúa é Camiño de Santiago, Arzúa temos rutas, temos moito que ver, e moito que ensinar, e moita gastronomía. E toda esta xente que estuvo facendo o ano pasado o Camiño de Santiago, agora está volvendo este ano, este verán, volveu cas súas familias e cos seus amigos. Moitísima xente. Máis de 69 países de procedencia de toda a xente que visita Arzúa, que principalmente entre as rutas do camiño pois chegan a través do camiño francés. Sí, por suposto, estamos nos dando conta tamén que está cambiando o tipo de peregrinos, o xeito de facer o Camiño de Santiago está cambiando, a xente estáse decantando pois por outro tipo de non ir tanto a albergues e ir a máis hoteles, máis pensións. Igual está cambiando no tema de que está facendo o Camiño de Santiago, eso sí que coincidimos os demais compañeiros da Mancomunidade, que está, estamos percibindo un turismo de máis nivel adquisitivo. Estamos percibindo polo xeito de, sobre todo polo de pernotar, non? Nos nosos aloxamentos turísticos. E nos en Arzúa, bueno, pois estamos de sorte, temos moita sorte, temos moito onde elixir, temos dende pazos, casas rurales, hoteles, temos moita variedade, é bueno, pois é algo moi positivo, non, para o noso concello, para o turismo do noso concello. O turismo que crece en Arzúa e tamén crecen pois as actividades de dinamización comercial, porque ti tamén eres concelleira de comercio, e creo que nuns días pois Arzúa vaise vestir de festa, a festa do Día do Comercio Local. Contanos, de que vai esta iniciativa? Bueno, esta iniciativa xa se leva anos, leva varios anos xa realizándose, e impúxose por lei, como quen di, non? O día 8 de decembro, pois o Día do Comercio Local. Trátase de unha antesala ao Nadal, entonces a xente empeza a comprar, bueno, e cando xa todos empezamos a mercar agasallos, a mercar as comidas de Navidad e todo iso, entonces o día 8 é a feira, é unha feira das máis importantes de todo o ano, xunto ca do 22 de decembro, non?
Entón, trátase de que, como funcionou tan ben todos estes anos, decidimos nos últimos 2 anos pois ampliar un pouquiño, non só o día 8, senón os 2 días anteriores, pois facer actividades tamén pois para nenos. Este ano, por exemplo, o 6 e o 7, pois imos ter un tren turístico. Ajá. No Concello, cada tarde poden ir todos os nenos, dar paseos, os que non son nenos, todas as tardes, claro, por suposto, tamén o día 8 todo o día. O día 8, bueno, quero agradecer desde aquí a toda a hostelería de Arzúa, porque, bueno, este ano foi un éxito total. Pois triplicouse o número de hosteleiros que se implicaron neste proxecto, non? Bueno, cada un deles van poñer tapas toda a fin de semana. Na entrada de cada local xa vai haber a tapa que lle corresponde a cada un, que elixiron eles. Unha determinada non ten que estar relacionada para nada co tema do queixo, ni nada, como está sempre. Cada un elixe a tapa que veu convinte, non? Logo, toda a mañá pola feira, polas rúas principales do Concello, que a feira, claro, vai estar unha charanga, bueno, a Bebé Más, moi coñecida, que é moi coñecida, e, bueno, vai lle dar moito movimento ao pobo, e sobre todo á feira, non? A feira do pulpo, a feira do mercado, e sobre todo tamén vai estar, bueno, polas rúas, non? Polas rúas de Arzúa durante toda a mañán. Logo, pola tarde, tenemos van estar as pandereteras de Montefurao, que son de Arzúa, da nosa parroquia de Brandeso, e tamén a rondalla, nosa rondalla, que son de Arzúa, claro, como que son moi conocidos, además que tamén lle gusta moitísimo a xente, e van estar tocando por locales de Arzúa que están airidos, non? Pola hostelería. Isto todo vai ser desde o mediodía pois hasta a noite, non? Logo vai haber moitísimas actividades pos nenos, hinchables, obradoiros, toda a tarde do domingo, non? Do día 8. E tamén, por suposto, pois todos os locales que saíron pois van sortear, van participar toda a xente que compre, que merque, nos establecementos van lle dar unha rifa para un sorteo para un iPhone de última xeración, que vai ser sorteado na Praza da Vila, presidencial, pois a noite, ás 8:30 da tarde. Ou seja, que a ver se entendín todo ben. Do 6 ao 8 de decembro, este ano hai récord de participantes, ademais, 35 establecementos comerciais e hostaleiros, establecementos comerciais que van ter descontos e establecementos hostaleiros que fan unha ruta de tapas. E que van estar abertos hasta todo o día de festivo. O 8, o 6 e o 7 non van estar todos abertos, pero o 8 van estar todo o día. Interrompidamente non van pechar o mediodía. E logo actividades para todos os públicos, ese tren turístico que vai viaxar pola vila encenando esos recunchos que ademais pois no Nadal pois de seguro que están fermosísimos tamén decorada a vila, e tamén eses hinchables obradoiros, e tamén a posibilidade, dixeches, de gañar un iPhone mercando no comercio local, no comercio de proximidade, e consumindo esas tapas que forman parte da ruta. Todos os clientes que vayan a estos establecementos e todos os clientes que vayan á hostelería, aos 35 ou 34 establecementos que están nesta campaña, pois recibirán por parte dos ditos establecementos unha rifa, para o sorteo de un iPhone de última xeración. Entón, este iPhone vai ser sorteado presencial, ten que ser presencial, pois ás 8:30 do domingo. Hai que estar ali sí ou sí. Hai que estar ali sí ou sí. Claro, efectivamente. Ben, entón, do 6 ao 8 de decembro, esa é a festividade do Día do Comercio Local, e Arzúa que tamén prepara outra actividade para este mes de decembro, para o 21 de decembro, moi relacionada con Nadal. Sí, por suposto. Vai ser a segunda papainolada, o ano pasado foi día de feira, o día 22, este ano vai ser domingo 21, e bueno, este ano estamos organizando disculpade que me pego. Nada, non te preocupes. Bueno, este ano vai haber novidades. O ano pasado, aparte de que chovera fora totalmente un éxito, pois este ano pois vai haber novidades, non?
vai que teño un pouco, está un pouco acatarrado. Tomo eu mentras que ti, a ver se noso compañeiro pues trae un pouquiño de auga para Begoña Varado, que estaba a falar desa marcha cicloturista que é unha papanoelada que vai ter lugar o 21 de decembro no Concello de Arzúa, con dúas rutas, unha que vai estar marcada por unha distancia de 20 kilómetros e outra ruta que será para todas as cidades, que será de 800 metros, pois para que todas esas familias interesadas poidan participar nesa papanoelada cicloturista que acada este ano a súa segunda edición. Será o 21 de decembro. Estábamos a falar tamén con a concelleira de Turismo, que está a recuperarse dese pequeno ataque de tos, pois desa iniciativa do Día do Comercio Local, que se vai celebrar os días 6, 7 e 8 de decembro, no que participan pois 35 establecementos con diferentes descontos e unha ruta de tapas ofrecida polos hostaleiros arzuáns. Vai ser o sábado, o domingo e o luns, con moitas actividades. Nos contaba tamén pois ese tren turístico que vai viaxar pola vila, e tamén eses hinchables, eses obradoiros, ese sorteo presencial pois de nada menos que un móvil de última xeración, que vai ter lugar ese sorteo o luns día 8 de decembro, e que nos decía Begoña que hai que estar presentes sí ou sí. Pois nada, mentras que se recupera Begoña, sigo eu falando. Estábamos comentando tamén pois toda a labor que está a realizar dende a Mancomunidade de Municipios Galegos do Camiño Francés, que la tomou posesión como presidenta a finais de outubro, e falábamos tamén hai uns instres pois desa viaxe, non, que fixeron a Roma, e que puideron entregarlle o Papa León XIV esa misiva para convidalo a percorrer o Camiño de Santiago no Año Santo. Que tal, Begoña? Non pongo ataque de tos porque estou con antibióticos. Ai, pobre. Estou pouco... Nada, non te preocupes. Mais ou menos eu fun contando un poquinho pois todas as actividades, todo o que estábamos a falar na entrevista. Estábamos a falar agora neste último treito desa segunda marcha cicloturista, esa papanoelada, coa que animades a toda a xente que queira, non só de Arzúa, senón de todos os recunchos de Galicia ou mesmo de fora, pois a que... Foi todo un éxito o ano pasado. Este ano, bueno, pois... en breve xa imos presentar o trayecto, que ainda non o temos diseñado totalmente. Entonces, pois eso, que en mañá imos presentar, bueno, o que é o trayecto, que vai ser dos trayectos, un para nenos, e outro pois, para maiores. O de maiores de 20 kilómetros, o de os nenos para todas as familias 800 metros. Eso sí que é importante ir ese día pois con algún complemento, non, navideño. Se pode ser pois de Papá Noel ou vermello, para crear esa marea vermella. Van ir todos, imos ir todos disfrazados de Papá Noel, por suposto. É moi bonito. A verdade é que o ano pasado foi todo un éxito. E, bueno, este ano, pois, ímolo superar. De seguro que sí. Pois, Begoña, foi un placer estar contigo novamente aquí nos estudios. Penso que é a segunda entrevista que compartimos xuntas. E nada, o dito, un placer. Bueno, disculpade, porque, bueno, teño un gripón tremendísimo. Estou con antibióticos e dou un ataque de tos. Nada, non te preocupes, que estamos no tempo deses pequenos catarros e desas gripes. Graciñas, Begoña. Moitas gracias. Grazas.